proxecto traballámoslo na materia de investigación de mercados, é unha materia de cuarto grado de AD. Nesa materia, nesa asignatura, un dos obxectivos que tivemos sempre foi procurar que os alumnos aprenderan a buscar información das empresas, investigaran o mercado das empresas, para despois poder ofrecer esta información e venderlle ás empresas como unha investigación de mercados. Neste caso, nós traballamos cunha asociación, COGAMI, que é a Confederación Galega de Persoas con Discapacidade, que a través das súas pequenas empresas, pequenas actividades, o que conseguimos foi que elas nos transmitisen as súas necesidades, que é o que buscan, que é o que pretenden saber do mercado que non coñecen, e os alumnos ao longo do curso tiñan que buscar esta información, traballar neste tema a través de enquisas, consulta ao mercado, para finalmente elaborar un documento que lle transmitisen e que lle presentasen a empresa para que a empresa poidese actuar e traballar en prol de mellorar eses aspectos detectados como, pois gaps ou problemas que se detectaban no mercado. Bueno, pois Corregal con este tipo de actividades o que pretende é ter unha xanela aberta ao mundo empresarial, a captación de talentos na universidade. Primeiro, danos a coñecer, se nos ve como unha empresa de inclusión para a discapacidade, pero temos unha función máis alá. Primeiro, que discapacitado pois non é un sitio de integrar e ocultar unha persona, sino que é unha empresa competitiva onde queremos captar ese perfil que nun universitario, cando tenga esa discapacidade, non indica nun currículum, co cual, pois, con nós xa non sería unha persona que realmente non tendría unha oportunidade, sino que se pasaría a segundo plano. Pero, segundo, como a empresa ten proxectos de futuro que quere ter pois, unha ventana a novos valores. É un pouco que se nos coñeza a actividade que facemos, que desempeñamos e que se coñeza a organización non con esa visión un pouco distante que ten a sociedade do mundo da discapacidade, sino como unha empresa competitiva de primeira línea. O resultado foi que as empresas recibiron esta información e puideron utilizala para a súa actividade, para mellorar na súa actividade.